Tras unha década sen orzamentos, a Mancomunidade Serra do Barbanza aprobou o presuposto para este 2025 por importe de 14 millóns de euros, que permitirán asumir en certa medida a suba das cotas e o plan de pago a 10 anos da débeda con FCC, que ascende a 23 millóns. Estes acordos constitúen o primeiro paso de cara a regularizar a situación da entidade, que contará por fin con persoal de xestión e administrativo. Definitivamente a Mancomunidade vai ter un persoal propio de xestión, que é algo fundamental para que eso tamén se poda xestionar dunha forma efectiva e en vez de estar constantemente rotando as presidencias e demais e traballando con persoal administrativo e de órganos de xestión, de secretaría e intervención que eran en comisións de servicios, pois que traballen de forma específica para a Mancomunidade. Creo que é un aspecto moi importante que vai adoptar a esta dos elementos de xestión necesarios para que todo funcione moitísimo mellor. Aprobouse un orzamento tamén que facía moitos anos que non estaba aprobado, de feito estaba absolutamente desfasado e incluso tendo cartos a Mancomunidade non podía realizar pagos porque non estaban contemplados no orzamento do exercicio. Isto se regularizou todos estes últimos meses cun traballo intensísimo do actual presidente, o alcalde de Brión, e un equipo de técnicos e de asesores que tiñan traballando con el, que traballaron arreo e que quitaron ademais tamén un acordo moi importante para facer frente ao pago da débeda que está contraída e fruto dunha sentencia judicial con FCC que temos que pagar en todos os concellos en un período de 10 anos. Tamén se abordou a entrada de concellos que ata o de agora non eran socios de pleno dereito, como Ames, que xa amosou o seu interese en aderirse á Mancomunidade. Quedan pendentes Rois e Pontecesures, que de non incorporarse á entidade terán que abandonala e asumir o pago das cotas e da débeda pendente. E a consolidación de quen vai a pertencer definitivamente á Mancomunidade, que é outro aspecto tamén que estaba un pouco no aire, porque esa figura de cliente ou asociado, non socio da Mancomunidade, desaparece, porque además está reconocido polo Consello de Contas, o Tribunal de Contas, que non é legalmente recoñecida esa figura e o que eres socio ou non eres socio. Mentres tanto, tras a finalización do contrato con FCC, a Mancomunidade traballa na nova licitación do servizo de recollida do lixo, así como nun estudo de viabilidade para a planta de Serbia, co vertedoiro actualmente colmatado e sen posibilidade de ampliación.